Vamos a facer un pequeno tutorial de repaso do noso proxecto de Age of Empires 2 para crear o noso mundo medieval. Intentarei agora facelo neste caso a través do propio xogo para que vexades cales son os recursos básicos que temos que usar. Vamos ao xogo. Ben, aquí estamos, como vedes. Vale, temos o editor, historia, as diferentes opcións que temos. Aprendo a xogar. Isto nos vale para que empecedes, por exemplo, a xogar e aprender as cuestións básicas de como utilizar os recursos e demais dentro do xogo. Pero nos vamos ao noso editor. Aquí temos modificar escenario, proxecto feudal e a evolución do que sería, pois neste caso, o meu proxecto. Vedes a cidade e aquí vemos pois o feudo cas súas diferentes partes. Que quero comprobar como é o xogo, se o teño ben ou demais, doulle a proba e aquí iniciaría co feudo, vale? Aquí teño a cidade, aquí teño o feudo e aquí empezaría pois o meu xogo. Ben, pois isto todo porque é unha proba beta para facer máis vídeos como este. Deixamos aquí. Veña, un saúdo.